naide neste Parlamento máis expertos que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego montar chiringos. O Partido Popular o único que fixo foi eliminar eses chiringos que montaron vostedes. Exactamente. O único que fixo o Partido Popular foi eliminar os chiringos que montaron vostedes nun espacio corto de tempo que tuveron, menos de 4 anos, a oportunidade de gobernar Galicia. Eso foi o que fixo o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e o que fixo o Partido Popular. E, señora Paz, a verdade é que nos atopamos ante unha iniciativa recorrente neste Parlamento, debe ser a 5ª vez que ven á Comisión, e tamén, incluso, como tamén vostede reconoceu na súa intervención, tuvo respostas tamén por parte do Goberno, non? Polo que eu teño que dicir que a nosa posición non variou. É a mesma posición e xa lle adianto tamén, ademais, que vamos a votar en contra desta iniciativa igual que fixemos nas anteriores ocasións polos mesmos argumentos que dábamos nas anteriores ocasións. Vostede insiste en reclamar a condonación das débedas dos montes veciñais, daquelas débedas derivadas da existencia de convenios ou consorcios anteriores á entrada en vigor na Lei de Montes, e desde o Grupo Popular tamén insistimos en lembrar que se trata dun diñeiro que a Administración deu en clave de anticipo a eses montes para axudar a financiar as novas plantacións. Eso sí, co compromiso de que ese diñeiro había que reiterarlo outra vez, neste caso, a Administración. E cal é a situación a día de hoxe? Pois hoxe atopámonos cunha realidade. E a realidade cal é? Que tras a entrada en vigor, a lei que obriga á cancelación destes convenios, temos comunidades de montes que xa devolveron eses anticipos. Outras comunidades de montes que nunca solicitaron eses anticipos, porque a súa xestión económica así lo permiteu. E outras, moitas, quizás as máis, as que en 1989 se lles condonou a débeda que arrastraban de convenios procedentes, imagínese vostede, de canto, de convenios procedentes. E no Grupo Popular que entendemos? Entendemos que unha nova condonación, como dice vostede, crearía unha situación discriminatoria. Discriminatoria cos que non pediron, discriminatoria cos que devolveron, e frente a todas aquelas comunidades de montes veciñais en man común que no seu momento decidiron solicitar que se rescindiren os seus convenios ou consorcios, frente a aquelas que pagaron o que debían, ou ben que xestionaron os seus montes polos seus propios medios sin recibir estes anticipos. Entonces, mirando isto, nós entendemos, e así se llo dixemos máis veces, que iso é unha discriminación. E é certo que vostede discute a existencia destas débedas, pero teña vostede tranquila, porque o propio director xeral xa lle dixo a vostede en outubro do ano 2015 que durante o proceso de cancelación ou sustitución dos consorcios e convenios se levaría a cabo unha revisión detallada da contabilidade dos montes e do grado de cumprimento dos fins destes convenios. Por lo cual teña vostede total garantías de que o cálculo da deuda será, neste caso, o correcto. E unha última idea da cual falou vostede. Vostede, eu creo que volvo a confundir os novos contratos de xestión pública. Con intento da Administración, usted falou de privatización, outras veces falou tamén de expropiación. Hoxe é certo que, ao traela máis veces, hoxe a palabra expropiación, pois, eliminouna. Pero nada máis lonxe da realidade. Home, ningún monte con consorcio ou convenio, sexa veciñal ou sexa en man común ou non, está obrigado a manter un contrato de xestión ca Xunta de Galicia. Só o ten que saldar a débeda que teña en ese momento e a partir de aí poderá xestionar ese monte o seu propietario.
E esta é a postura do Grupo Popular e foi a postura que veu mantendo sempre, é a postura que sigue mantendo hoxe. É certo que vostede hoxe fixo unha intervención máis lai, diría eu, que ten feito en outras veces que a ten traído a esta Cámara. É certo que se a trae outras 4 ou 5 veces máis, ao mellor hasta o final a fai moito máis lai, e ven a realidade, o que é a realidade do monte, o que é a realidade das mancomunidades do monte, e o que é iso. E é certo que ao mellor a traerán outras veces máis, porque é certo que se a trae 4 ou 5 veces máis, pois son 4 ou 5 iniciativas que aforra vostede de ter que facer para esta comisión. Nada máis e moitas veces. Réplica. Xa lle anuncio, permítame, que tamén no futuro, se sigue traendo esta iniciativa, o voto do Partido Popular non vai a variar. Nada máis e moitas veces. Réplica de Teresa Paz. Grazas, señor presidente. Eu estou un pouco perplexa de que o Partido Popular vaya a votar en contra desta iniciativa cando existía un compromiso que vostede mesmo recoñeceu de 2015, pero outro